O Salnés, unha terra para coidar. Estás a escoitar un podcast do colectivo ecoloxista do Salnés. Hoxe comezamos. Mediante este podcast pretendemos dar a coñecer a nosa comarca, especialmente os seus valores naturais. Queremos buscar propostas de sustentabilidade ambiental para que o Salnés conserve e mellore a súa cualidade ambiental, imprescindible para unha mellor cualidade de vida en toda a súa dimensión. Pretendemos facer comprender o enorme privilexio que supón vivir nesta terra, que todos sintamos a responsabilidade de conservar os seus recursos naturais, de valorar a súa paisaxe e de preservar a súa biodiversidade. Capítulos mensuais e variados en formato, iremos tratando distintos temas que afectan o medio ambiente da comarca do Salnés. E comezamos. Ser dunha comarca. Ser do Salnés. Son Xecín Rodríguez e isto é O Salnés, unha terra para coidar. Estamos unidos por unha comarca especial. Aos habitantes do Salnés vencéllanos un xeito de vida, unha actividade económica característica, unhas manifestacións culturais con certa diferenciación dentro do contexto de Galicia, un xeito de falar, unha enerxía arrebatadora, pero sobre todo unha terra que nos asenta e un mar que se nos arrima. Vivimos nun medio ben definido, con características que compartimos con outras comarcas veciñas, as que forman parte da macrocomarca das Rías Baixas, se lle podemos chamar así. Temos unha climatoloxía propia, unha costa variadísima, un mar extraordinariamente produtivo, pequenos ríos e regatos que morren cedo nas rías ou desembocan no noso río, o Umia, que é a auténtica espiña dorsal do Salnés, que nos dá agua para as nosas casas e terras fértiles e que achega ao mar nutrientes e vida. Isto é o Salnés. E antes de meternos en materia, unha paradiña. O colectivo ecoloxista do Salnés é unha asociación sen ánimo de lucro que leva desde 1991 loitando pola mellora ambiental do Salnés, facendo educación ambiental, denunciando agresións ao medio, propoñendo iniciativas de mellora ambiental e dando a coñecer os valores naturais do noso lugar, traballando por facer do Salnés unha terra máis habitable. O Salnés, como comarca, formalmente consta de 9 concellos: Vilagarcía, Vilanova, Illa de Arousa, Cambados, Ribadumia, Meis, Meaño, Sanxenxo e O Grove. Estes concellos conteñen 53 parroquias. A identidade parroquial estivo sempre moi arraigada entre a xente, non só do Salnés, de toda Galicia. Pero pouco a pouco foise diluindo desde finais do século XX. A mellora das comunicacións estableceu máis relacións administrativas, máis relacións económicas e tamén territoriais entre a comarca, que somos comarca. Aínda así, os habitantes do Salnés sentímonos máis como cidadáns dunha parroquia ou dun concello que dunha comarca. A idea de pertenza a unha comarca está moi arraigada en certas áreas xeográficas de Galicia. Por exemplo, unha persoa dun concello da Terra Chá ten unha marcada conciencia comarcal e todos os chairegos síntense unidos por unha xeografía, por planicies amplas, con estradas de retas eternas, con un xeito de vivir e un despoboamento alarmante. E pese a todo, ou por iso, sábense chairegos. Nos habitantes do Salnés temos menos integrada a conciencia de pertenza comarcal. Sen embargo, Salnés é de xeito natural unha comarca moi definida.
E por iso, se queremos saber algo dunha entidade territorial, o primeiro que precisamos é determinar os seus límites. Basicamente, o Salnés está limitado entre montes e rías. Podemos dicir que é como un gran anfiteatro cara ao mar. Os límites naturais comezan na parroquia de Bamio, en Vilagarcía, e seguen polo Xiabre, Castro Godín, Pousadoiro, Alto de Rubiáns. Despois vai a Meis, a Paradela, a Goulla, San Lourenzo de Nogueira, continúa máis ou menos en Curro e aí comeza outro macizo montañoso, o do Castrove, que chamaba Ramón Cabanillas o pai Castrove. E continúa polas parroquias de Armenteira e baixa polas Abas cara a ría de Pontevedra, en Dorrón, donde marca o límite pola parte sur con Pollo. Aí serían os límites do Salnés. E polo mar limitamos coa ría de Arousa e coa ría de Pontevedra, tendo zonas moi interiores da ría ou zonas bastante externas, casi de mar aberto, como pasa nos concellos de Sanxenxo e o Grove, na parte oeste. E se ben o Salnés está delimitado pola xeografía física moi claramente, tamén a xeografía económica nos delimita. E quizáis tamén o noso xeito especial de ser cidadáns. Os vínculos territoriais dentro desta comarca están moi unidos aos sociais e aos económicos, por suposto. Cambados e Grove son mariñeiros e veciños por mar. E históricamente, por este medio común, tiveron as súas diferencias. Sanxenxo atópase unido ao Grove por un límite terrestre pequeno, pero non exento de disputas. Aos dous concellos uneus tamén unha vocación turística. Ademais, Sanxenxo oriéntase cara as dúas rías, a de Arousa polo norte e a de Pontevedra cara ao sur, pero vive cara de Pontevedra. Meaño relaciónase sobre todo con Sanxenxo e últimamente hai unha proposta de Sanxenxo de unión territorial dos dous concellos que a Meaño, lóxicamente, non lle gusta nada. Sen embargo, parece que dun xeito ou outro Meaño e Sanxenxo están abocados a entenderse. Vilanova e a illa sempre estiveron vinculadas por unha motora antes do 85, a partir de aí por unha ponte e tamén por unha administración municipal común ata 1997. Aí a illa fíxose independente administrativamente por primeira vez. Non por primeira vez, por segunda, pois xa tiveron unha experiencia de independencia polo menos simbólica, cando no 1934 se declararon república independente. Pero hai máis cousas que as unen. En Vilanova e a illa descárganse toneladas e toneladas de mexilón. E digo mexilón porque son de Cambados, senón a mellor diría mexillón. Ata a lingua ten puntos de unión e de separación. Meis e Ribadumia, como Meaño, son os concellos máis interiores do Salnés, e gardan de antigo estilos de vida común. Son máis rurais, menos mariñeiros, e as plantacións de albariño ocupan unha boa porcentaxe do seu territorio. Vilagarcía en xeografía, modo de vida e economía é o concello máis distanciado dos outros do Salnés, sobre todo o seu núcleo urbano que vive do comercio e ten no Porto un dos seus polos económicos, aínda que as súas parroquias rurais, especialmente Vilaxoán e Carril, encaixan totalmente co estilo de vida do Salnés. Pese a todos os problemas e divisións, deberíamos de pensar como comarca. Pero se tivéramos que explicarlle a alguén de fora como é o Salnés, teríamos que empezar pola superficie, un pouco as características máis cuantificables. Os concellos do Salnés ocupan unha superficie de 277,25 km². Toda a terra do Salnés cabería en un cadrado de 16,6 km de lado, ou nun círculo de 9,4 km de radio, e que somos aficionados a facer algúns cálculos. Sería isto menos dun 1% da superficie de Galicia. Pero temos moitos quilómetros de costa, 152 km de costa, o 10% da longitude da costa de Galicia. Só dous concellos non teñen costa mariña no Salnés, Ribadumia e Meis, aínda que por Ribadumia sube agua mariña na entrada das Mareas. Se miráramos a comarca desde un dron, veríamos que basicamente o Salnés ordea o seu territorio en viñedo
eucaliptal, monte baixo, horta e núcleos de población urbanos ou semiurbanos. Hai declaradas 2.300 hectáreas de albariño, é dicir, 23 km cuadrados de 277 que ten a comarca. Pode parecernos pouco, pero temos que ter en conta que, como dixemos, o Salnés é un anfiteatro cara ao mar, e as gradas do anfiteatro son montes, son as abas dos montes do Castrobe, do Xiabre, e esas zonas que están intermedias, que normalmente non teñen viño, aínda que últimamente empezan a plantarse, non? E aínda que o Salnés está delimitado por zonas altas, o seu interior non é unha planicie. Temos pequenos macizos montañosos que están prácticamente ocupados por eucaliptos. Non hai prácticamente vegetación autóctona arbórea. Por exemplo, o macizo de Lobeira Renza, o de San Martiño de Meis, que limita con Zacande, o comprendido entre Xil, Simes e Armenteira, Chandelores, que limita con Bordóns, o Monte Faro en Vilalonga, ou a Xiadella e os montes da súa contorna. Se subimos o Castrobe ou calqueira outro monte alto do Salnés, e sobre todo na parte central, na parte sur da comarca, veremos que a inmensa maioría do terreo está ocupado ou por eucalipto, ou por núcleos de poboación, ou por albariño. Non se ve prácticamente outra cousa. A veces nos pequenos regatos hai ringleiras de salgueiros e mieiros, pero algo que está indo a menos, ademais. En calquera unidade territorial, administrativa, sexa parroquia, concello, comarca, estado, calquera, preséntanse problemas ambientais comuns e aplicanse tamén estrategias similares en distintos ámbitos, por exemplo, en xestión de residuos, na loita contra o cambio climático, na xestión da agua, na potabilización e depuración, no modelo de transporte. Pero unha comarca como o Salnés ten unha serie de características que engaden condicionantes ambientais e que determinan tamén o xeito de aplicar estrategias de mellora ambiental. Por exemplo, é complicado, non imposible, e sobre todo é necesario establecer no Salnés un sistema eficiente de transporte público, porque hai unha dispersión moi grande da poboación. Somos en total 111.000 habitantes no Salnés. Se vivíramos todos nunha cidade, seríamos a terceira cidade de Galicia. Pero no Salnés, o gran problema é que hai 600 núcleos de poboación, esos que lle chaman lugares, non? E que entre os extremos máis distantes da comarca, de Bamio a San Vicente do Grove, hai 50 km por estrada. Sen embargo, a rede de transporte público é moi deficitaria. E hoxe non podemos pensar que a solución aos problemas de comunicación é ampliar carriles nas estradas ou planear novas vías de comunicación. E máis ben buscar unha solución incrementando o transporte público eficiente e completo. Outro exemplo, pois o caso dos cultivos do Salnés, especialmente o viñedo, porque os cultivos están moi condicionados pola alta humidade ambiental, sobre todo en primavera e principios de verán. É unha humidade que ademais está intensificada polo cambio climático, humidade e calor. En estas condicións, humidade e calor, os fungos fan o seu agosto, sobre todo desde marzo ata agosto. Podemos decir que o Salnés é o paraíso dos fungos nesta época. E para os fungos, o único que podemos facer é botar fungicidas, non hai outra. De momento, polo menos, fungicidas que non son sustancias inofensivas e que campan por terra, auga e aire. E por outro lado, na parte do Salnés que non é val, que é montaña, as vagas de calor tamén incrementan a sequía do solo, que xa é habitual nos meses de verán, nas condicións climáticas de sempre do Salnés. En un tempo seco, con eucaliptos nos montes e vagas de calor, aumenta o risco de incendio. E o cambio climático tamén afecta aos bancos marisqueiros,
hai un cambio de réxime de choiva que agora moito máis torrencial, que provoca riadas, auga doce nos bancos marisqueiros, e hai outros factores como o cambio de temperatura da auga das rías que en conxunto debilitan os moluscos e fan cair a súa produción. É un problema moi grave. E se ademais engadimos a presencia de verquidos que aínda siguen existindo, menos que hai 20 anos, pero aínda están en algúns lugares de xeito absolutamente vergoñento. Pois con todo, o marisco está pasando mal e os mariscadores peor. E tamén é un problema que planea sobre o Salnés a determinación política de algúns concellos que se votan sobre os valores naturais e o patrimonio da zona coa intención de dar renda solta a un modelo turístico que non é en absoluto sostible. Pero non podemos rematar este primeiro podcast sen falar dos valores do Salnés, dos valores naturais. O mar e a terra do Salnés albergan os ecosistemas máis diversos de Galicia. En tan pouco espazo é moi difícil atopar tanta biodiversidade non só en Galicia, sino posiblemente na Península Ibérica e atrévome a decir que en Europa. A enseada comprendida entre a desembocadura do Umia e a Península do Grove é a mellor zona de Galicia da invernada de aves acuáticas, pero non só en aves é diverso o Salnés. En flora nas dunas, nas xunqueiras, nas marxes costeiras das enseadas. É diverso en peixes, en invertebrados mariños, moluscos, crustáceos, equinodermos, esponxas mariñas. O Salnés é unha zona de límite de ecosistemas, sobre todo costeiros e mariños, e isto favorece moito a biodiversidade. Aínda que últimamente os monocultivos de viñedo están rompendo con esa paisaxe de mosaico que sempre tivemos. E tamén contamos con zonas de especial interese xeolóxico. Temos os tres grandes grupos de rochas, as magmáticas, as metamórficas e as sedimentarias, e formas variadísimas na costa, bolos graníticos, furnas costeiras de rochas metamórficas, rasas mariñas, plataformas costeiras, acantilados onde bate o mar con bufadeiras, hai petóns, cons, cabalos, sismos, barras de area, esteiros, deltas mareais, illas, illotes e mesmo unha lagoa costeira. É todo un museo de formacións costeiras. E, ademais, aparte, na terra temos unha agricultura moi productiva. Vivimos nun lugar especial, nun paraíso paisaxístico, natural, gastronómico, cultural, e todo especial, ata a luz é especial. Vale a pena pensar globalmente e actuar localmente, como coidadores dunha comarca ben definida que ten diante retos difíciles. Retos que precisan unha resposta responsable mirando desde a terra ao mar, con ollos coidadores cos nosos ollos.